O Campeonato Xunta de Galicia de Rallys afronta a súa recta final. A penúltima das citas desta tempada 2025 viaxaba ata a provincia de Ourense. Carballiño acollía a cuarta edición dun rally con tramos históricos. Por iso non era ningunha sorpresa que a inscripción nesta proba superase os 150 vehículos, incluso faltando algúns dos de cabeza, como o caso de Dani Verdomás. Do resto volvían os habituais, incluído un Javier Ramos que para a ocasión cambiaba de coche, o Hyundai de Verdomás con nova carrocería e de copiloto na figura de Francis Lema. Senra, Meira, a loita polo título seguía vixente en este percorrido, viviríase un novo episodio, con xiro de guión final. 5 tramos, a previsión meteorolóxica no aire pola borrasca Gabriel. O fin de semana presentábase entretido e este era o percorrido previsto. Hoxe a tarde temos un mítico, ahora se empeza a ser mítico tramo urbano que empezamos fai 2 anos aquí, que empezamos a metelo, foi unha lucha personal co Concello, pero penso que para que a xente veña ao pueblo tela que meter ao pueblo, senón, entonces, despois a primeira edición que non é que tuveramos moito éxito por cousas que pasaron, díronse conta que sí, que era un acierto facer o tramo e nada, hoxe empezamos o rally con o tramo outra vez. Pois xa temos un tramo que é prácticamente novo, que é o de Piñor-Cea, que é o máis largo do recorrido. É un tramo que a xente que falei, que vai organizar o tramo, dixo que lle encantaba. Ten zonas rápidas, zonas lentas, ten cruces, ten de todo. Se colle os últimos 3 kilómetros do que era de Cea do ano pasado. Despois xa temos o tramo de San Amaro, que é o mesmo do ano pasado, sigue sendo un tramo ratonero, que tamén a xente non lle disgusta. A tarde teríamos o tramo de Leiro, que recuperamos a edición de fai 2 anos. Primeiro é unha subida que sí que os pequenos van sufrir un pouco, porque é unha subida bastante fuerte e ancha, pero despois xa penso que por ali abaixo que se divirten, que compensan o sufrimiento para arriba. E nada, depois xa temos o mítico Moiro-Maside. Piñor, ya sei que é o primeiro tramo, pero é que é tan largo e tan rápido que pode haber grandes diferencias. Seguindo a liña de edicións anteriores, a proba comezaba na tarde e noite do venres no tramo de Carballiño, que terminaba no casco urbano desta localidade e que servía para confirmar que, ademais da vontade de Senra de deixar sentenciado aquí o campeonato, Meira tamén viña por todas. O mesmo que os irmáns Iglesias, Javier Ramos, Santiago Romero ou Jaime Castro. En tracción dianteira, Fermín Sousa coábase arriba na clasificación e por diante dos Mitsubishi de Abel Pampillón ou Rodrigo Caixas. Manuel Souto completaba o grupo de 10 primeiros clasificados neste primeiro tramo do rally. Aínda que fresco ou máis ben frío, o sábado amencía seco e con noticias que poucos acordaban. Senra quedaba fora de carreira por problemas no seu Hyundai, co que de golpe Meira tiña ante si a oportunidade de ouro para apuntarse á vitoria absoluta neste rally. O do Skoda marcaba todos os scratches da matinal, deixando case que en 2 minutos a súa vantaxe sobre o Hyundai de Ramos, que penalizaba no primeiro tramo do día. Pero ata aí, o baile de posicións dera moito xogo, porque no arranque do sábado Pampillón e Caixas conseguían meterse en postos de podio. Ningún dos dous tivo a sorte de cara. Caixas abandonaba por avaría. Pampillón sufría unha picada e deixábase un bo puñado de minutos que lle afastaban tamén de dar unha poutada na top 10B. De 3, larga de 10, ting. Larga de 10, ting. 60. Y 9 larga de 10, tope, 60. De 9 larga de 20, frenando. Para D2 larga de 10 en cruce, ceñir señal. Mierda. 70 vistos. Puente con D7 corta. Rápido. Así as cousas, a matinal concluía cos R2 máis rápidos facéndose notar nesta proba. Metidos no seu duelo particular pola top 10 e a Challenge R2, Manuel Souto e David Rivas eran terceiro e cuarto. E ademais, non moi lonxe do Hyundai de Ramos. Sousa mantiñase en quinta posición, mentres que a sétima era para Guillermo Martínez, que buscaba con insistencia unha vitoria dentro da Clio Trophy.
izquierda, 3 ahora, 25, hoyo derecha larga, 3, cérrase pronto, larga, cérrase pronto, larga. Jaime Castro, os irmáns Vázquez, Pablo Sánchez ou Alexis Viéitez, mandando outros equipos da AMF, completaban un top 10 atípico nesta tempada. Catro tramos máis pola tarde e as nubes que ameazaban coa presenza de choiva nestas especiais. Redonda moi lenta, tarde, redonda moi lenta, 30, patina moito, pouco tan, queda 6, corta moi pronto. En Leiro, Meiro sufría un peón e permitía que Manuel Souto e Raquel Rodríguez marcasen o scratch neste tramo. Seguidos moi de cerca por Rivas e José Viéitez. Crono que permitía ademais a Souto arrebatar a segunda posición da xeral a Javier Ramos. A atención centrábase nestes dous equipos ao longo dunha tarde na que a choiva apareceu, pero fixo sobre todo cando saían os máis pequenos de dúas rodas motrices. Nesas circunstancias facíase difícil plantar cara a un Rally 2, polo que no último tramo Javier Ramos confirmaba a segunda posición final e Souto a terceira, pero tamén a Top 10C é unha Challenge R2 na que dá un gran paso en pos do título, xa que David Rivas cedía segundos na recta final. Empezamos con ganas, pero despois algunha cousa que outra se nos foi torcendo, dúas rodas que fastidiamos, xa no final dos tramos tampouco é que perdemos unha barbaridade, pero bueno, o ritmo dele era superior e entonces hai que ir con eso. Se non cambiara o tempo iba por todo, intentaba conservar, pero sabía que os 4x4 mollao que me iban recortar e por eso tirei todo o que puiden, pero non puido ser xa bastante, que xa é increíble xa o que chegamos a facer. O ritmo o que estamos indo é bestial. Pois ao final foi moi ben, non? Nos, bueno, pois a principio desta semana ao mellor pois ainda vimos a posibilidade ao mellor de non vir a participar porque, bueno, o copiloto que levo sempre, Aller Moure, bueno, pois por un tema personal e demais, por vir, cambiei de copiloto, de última hora, pois o jueves falei con Francis a primeira hora e nada. Por descontado, e a pesar de algún que outro susto, a vitória non tiña outro nome que o de Alberto Meira e Abelino Martínez. Aínda que difícil, o equipo de Skoda ten opcións de título que xogarán na última cita do ano, o Rally San Froilán. Sí, é un pouco difícil porque o ritmo é moi alto que estamos tendo este ano, Dani e nós, e bueno, o querer ir aí a medias tintas e non ir ao ritmo de alto que temos, a veces cometes erros, fixen 2 trompos hoxe, que debín perder 1 minuto e pico, pero bueno, tíamos ventaxa suficiente e nada, moi contentos aquí ca vitoria. O meu campeonato xa o conseguín e nada, ahora a ver se Alberto en Lugo, joder, está difícil, pero bueno, hai que correr o rally e a ver que pasa e hasta o último momento pois luchar por el. Por só unha décima, Pablo Sánchez e o Swift lograban manter a quinta posición fronte a Jaime Castro. Os irmáns Vázquez, sétimos clasificados, gañaban nunha Clio Trophy que tivo moito movimento pola tarde. Enfrascados na pelexa con Iago Martínez pola segunda posición, no último bucle ambos os equipos lograban gañar un posto logo de que Guillermo Martínez quedase sen grella de faros. 71,
cierra 6, estrecho más 37 para. Cedendo suficiente para caer ao terceiro posto. Lugo decidirá tamén esta copa. Por la mañana empezamos cogiendo un poco de ritmo, más en la segunda sección, cogiendo más confianza, y el problema es que se nos apagó el coche tanto en el tramo en el primero como en el segundo y perdimos bastante ventaja que seguro que nos ayudaba a tener el día más tranquilo. Y gracias a Castroleiño que nos cedió su coche, como pues por desgracia para él tuvo que abandonar por culpa de los pinchazos, pues gracias a él y a la asistencia pudimos pues arreglar y que el coche fuera todo perfecto. Entre medias destes equipos, Antón Pérez ou os irmáns Iglesias, que nun rally con problemas, aínda así, lograban gañar na Top 10B e forzar a resolución da Copa no San Froilán. Marcos Díaz chegaba segundo, Pampillón trataba de salvar os papéis con quinto lugar. A nós este rally non foi bo, non empezamos ben. Fallou o noso coche por varios motivos, tuvemos problemas. El tuvo un problema máis grande que pinchou e perdeu moito tempo. Entonces, pois, gracias a eso, pois, saleu este resultado. Pero pola mañá non contábamos este resultado ni locos. Quen non terá que esperar a última cita do ano serán os participantes da AMF Pirelli. O abandono de Juan Carlos Pampillón por problemas mecánicos acelerou o desenlace que, tal e como se prevía desde o principio da tempada, foi parar nas mans de Carlos Conde e Pablo González. Os 206 xa campións remataron segundos tras Alexis Vieitez e Antía García, decididos a saír forte e lograr unha victoria coa que pechar a súa tempada. Francisco Pazos e Daniel Iglesias facíase tamén coa terceira posición. Veníamos sinceramente con otro planteamiento aquí y era, bueno, pues en parte meternos ahí en el medio e intentar ayudar un poco a nuestro amigo Pampi, aunque aún así me alegro un montón por Conde porque al final pues hicieron una temporada buena, regular y pues también lo merecen sin duda. Na Sandero Eco Cup, moitas sorpresas. A Miguel Galloso tocoulle a negra neste rally. Moitas picadas afundiron na clasificación na que Roy Rodríguez, Elliot Gómez e Mateo García disputábanse as primeiras posicións. Primeiro e segundo intercambiáronse os lugares nos tramos da tarde, sendo o último o decisivo, en o que Elliot e Moncho Seoane conseguían unha victoria que levaban perseguindo desde hai tempo. 4 pinchazos, no momento de decidir a victoria estábamos a 0,8 de Roy, que fixo un carrerón. 0,8 antes da Moeiro empezou a diluviar e dixen ou vai desta ou non vai, porque xa xa moitos anos, 4 anos desde a beca FGA Carcross, logo un ano debutando por solo, 2 anos da Criterium e nunca chegaba. Chegar así nestas condicións, pois a verdade que mola. Rematamos este repaso ás copas con dúas que xa estaban sentenciadas antes de chegar a Carballiño. No volante, o esforzo de Samuel Graña e Sergio Cancela durante todo o día por manterse a fronte non se viu recompensado cunha vitoria. O contrario, no último tramo, Roberto Suárez e Cristian García daban volta a tortilla e levaban un primeiro lugar que non puideron conseguir en toda a tempada. Sempre segundos, terceiros, segundos aí loitando. Pero bueno, a verdad que corremos todo o que pudamos durante o día en seco. A verdad que o ritmo de Samuel era complicado de seguir, creo que o chaval ten un nivelazo. Bueno, nós donos a vida agua, a verdad, xa que éramos os únicos que montábamos 4 de auga, salimos ao primeiro tramo, bueno, recortamos 9, e neste que ainda estaba peor, a verdad que tirámonos un pouquiño, tuvamos tamén algún sustiño, pero bueno. No Criterium, David Torres e Manuel José Bouzón apuntábanse o tanto, marcando distancias con Geray González, gañador entre os equipos da beca, da que neste 2025 xa son campións Martín Varela e Laura Díaz. Pinchamos por la tarde y parecía que iba a pasar un poco lo de Pontevedra, que se nos iba a escapar ahí, luego llegaba la noche, se complicó todo con la climatología y la verdad que corrimos más de lo que deberíamos, sobre todo estos 2 últimos tramos.
Como decíamos na crónica, quedan títulos por resolver, entre outros o absoluto. A resposta a todas estas dúbidas a partir do vindeiro 17 de outubro. Tras a volta das vacacións, o Supercampeonato de España de Rallys afrontaba as dúas citas asturianas con papel destacado para os equipos galegos. No Princesa de Asturias, e obviando o primeiro posto do estoniano Romet Jürgenson. A efectos campeonato, a vitoria ia parar nas mans de Javier Pardo. Ourensán superaba así ao seu compañeiro de equipo, penalizado e atrasado por problemas de motor no último tramo. Con todo, a falta de orzamento forzaba a Pardo a non asistir ao Villa de Llanes, onde Cohete Suárez lograba a vitoria, seguido de Pepe López e o estradense David Vázquez, e con Álvaro Muñiz, que chegou a rodar segundo e a marcar scratch co seu Citroën. Destacado tamén o papel do lucense Adrián Díaz, que conseguía vitoria entre os Toyota Yaris no Princesa de Asturias. O Campeonato de España de Rallys de Terra volvía a Galicia neste 2025, cambiando de localización, pero de novo cunha proba que tivo moito que dicir dentro do certame. Na súa primeira participación sobre terra co Skoda do equipo Recalvi, Jorge Cajiao e Javi Martínez sorprendían a propios e a extraños, logrando unha vitoria pola que poucos esperaban e que volven situalo como un dos grandes pilotos na próxima tempada 2026. Que ao superaba así na xeral a Alex Villanueva e a un Gil Membrado, que con problemas mecánicos non podía facer pleno de vitorias no que levamos de tempada, pero sí conseguía os puntos suficientes para proclamarse campeón neste 2025. Joan Vinges, de volta atrás galegas, lograba a cuarta praza por diante de Alexander Semenov. Dun Paco Dorado que podería ter sido a última cita sobre o Volkswagen Polo R5. Santi García e Néstor Casal levaban a vitoria entre os N5, José Manuel Lamela entre os N4, Antonio Otero era o mellor Rally 3 e Iago Caamaño pechaba o grupo de 10 primeiros clasificados. O circuito da localidade portuguesa de Montalegre volvía a ser cita de rallycross, pero nesta ocasión algo que nos toca aínda máis cerca. O Campeonato de España da especialidade cruzaba a fronteira para confirmar o liderato do galego Sergio Bello na categoría de turismos máis potentes do certame. Aínda que dominou en todas as mangas, na final o coruñés non puido con Carlos Fernández. Aínda máis, un peón faríalle perder a segunda praza que ia parar nas mans de Tino Iglesias. En promo RX, Álvaro Rodríguez e Daniel Villanueva disputáronse a vitoria que levaba o último deles. Javier Díaz completaba o podio, mentres que Javi Gousiño facío en cuarta posición. En canto a Carcross, nunha apertada final, Diego Martínez lograba a vitoria fronte a Marco Matador. Entre os júnior, Rodrigo Suárez faría o propio, con Miquel Berguer e Aarón Ruiz en segunda e terceira posición. A tempada no Campeonato Galego de Montaña poñía o seu punto final na localidade pontevedresa de Ponte Caldelas. Cos títulos máis importantes xa decididos, non había sorpresas. Jorge Fernández e Jorge Pérez levaban respectivamente as victorias na xeral e encarrozados. Primeiro e sexto scratch, con Martín Villar en segunda posición e confirmando tamén o título na Copa CM Montiño Terras del Antaño. É o que viñamos buscando. Onte, mala suerte, rompín unha roda, tuven que salir con a bon adiante, Xuxer atrás, xa mañán complicado, sin roda, rodas talladas de fai 5 anos, pero a verdad, moi contento. Tempada eu creo que máis non podemos pedir, a subcampeonato, campeón de categoría, dúas carreiras ganadas, segundos postos, un terceiro, eu creo que é un botín moi importante o que nos levamos. Miguel Ángel Rodríguez completaba o podio co seu Fórmula Uteda. Manuel Senra e Fran Casqueiro volvían meterse arriba entre os turismos. Mentres que Pisco Ventín sumaba e seguía dentro dos sempre espectaculares Carcross.
Por quinta vez consecutiva, Javier Ramilo Covas conseguiu o título absoluto no Campeonato de Galicia Rally Mix. O de Yacar conseguiu coa vitoria en Cuntis, penúltima cita da tempada neste 2025. A choiva condicionou parte da carreira, aínda que iso non impedía unha nova loita entre Covas e un Pisco Ventín, vencedor entre os MRF que saían a por todas. Só 3 segundos separaron a ambos os equipos, con Manuel Osorio e Alberto dos Reis completando o podio, elevándose tamén a vitoria entre os carrozados. No primeiro tramo perdemos moito tempo, a verdade que xa pensaba que estaba a carreira perdida, pero bueno, despois empecé a tirarme con todo o canto tiña. José Lamela e Unai Conde vencían na Copa Pirelli 4x4, Diego Vila e Alex Sampaio na dianteira. A Copa Iniciación volvía a ser de Cajiao e de Bergondo. Primeira pasada choveu bastante, iso deunos unha ventaxa moi boa porque, bueno, fomos capaces de sacarlle unha boa renta aos nosos rivais e despois ao largo do día, pois bueno, tamén corremos bastante, disfrutamos moito, que era o obxectivo que nos planteamos. Semanas antes a cita non era moi lonxe, en Portas, onde se producía o cambio de posicións, pois Ventín superaba a Covas na Seral, con Darío Calviño terceiro. Hemos conseguido o primer posto, que en esta ocasión probei a MRF o modelo novo. Sinceramente non notei a melloría esa que decían, pero bueno, fin conseguido a victoria, que foi importante. Osorio vencía entre os turismos por diante dos irmáns Iglesias e de David Varela. Rubén Ordóñez e Isabela González levaban a Pirelli dianteira, mentres que Fran Avalo e Joel Souto facían o propio na Copa Iniciación. A penúltima cita da tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Autocross xa nos deixou os primeiros campións deste 2025, esperados por outra banda. David Varela vencía e convencía na clase 1, da que a case plena de vitorias fíxose co título. Fixemos a pole, saliron as dúas mangas ben. Lástima na final dun toque con Alejandro, que, bueno, un problema na caixa, trabouse a caixa e, bueno, non debería haber acabado o día así, pero bueno. Mais do mesmo na dúas, con vitoria a campeonato para Yonander López, por diante de Martín Castro e Rubén Pico. Bueno, pois o día saleu perfecto, fixemos todos os puntos posibles, ganamos a pole, as clasificatorias e a final, e o campeonato gallego, a falta dunha carreira para cabalo, bueno, mellor imposible. En Carcross Junior vencía Pablo Molinos, con Lolo Bermúdez segundo e xa campeón desta categoría. Empezou bastante regular, tirando a mal, pero fomos adaptando ao novo coche, con MT-07, e, bueno, conseguimos facer un salidón e aguantar a posición hasta o final. Mentres que Carcross terá que agardar ata a cita de Ocastro para coñecer quen levará as honras. En Carballo vencía Esteban Trigo fronte a Darío Calviño e Sergio Bastón. Dúas citas co slalom nas últimas semanas. En Rianxo, sétima parada da tempada, Iván Picallo volvía a ampliar a súa vantaxe. A fronte da clasificación será logo de conseguir a vitoria. O do Citroën Saxo impoñíase ante unha ampla inscripción con 54 equipos. Iso sí, foron apenas 4 centésimas a diferencia co seu rival desta tempada, Borja Cotobad, segundo co Forescore. O podio completaba o Pablo Castro, tamén a un suspiro da vitoria. Francisco Rodríguez e Mariquiña Chao levaron respectivamente os trofeos de mellor debutante e primeira participante feminina clasificada. Nas Somozas, Piquello confirmaría o título da tempada logo de conseguir o segundo posto tras Anxo Lariño, outro dos protagonistas neste 2025. Fran Pico acadaba o terceiro chanzo do podio. Mariquiña Chao repetía entre as féminas. A falta de disputar a Supercopa de Karting, o campeonato da especialidade remataba no circuito da Madalena. 90 pilotos inscritos e todos pendentes do tempo durante a fin de semana. Alba Cueva gañaba en categoría mini, Alex Fernández en rookie, Alejandro Méndez entre os junior e Nicolás Rodríguez en senior. En caceta, Jorge Suárez lograba a vitoria.
contra o Crono estará de volta coa disputa da última proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys, a 47 edición do Rally San Froilán.